O artista Serafín Marcos foi o encargado de dar o pistoletazo de saída á Feira do Libro de Ribeira, coa lectura dun orixinal pregón. Dende este mediodía e ata o domingo, os ribeirenses e os visitantes poderán achegarse ata as casetas instaladas na Praza do Concello, onde, ademais de mercar libros cun 10% de desconto, poderán achegarse á literatura a través de múltiples actividades. Contacontos, presentacións de libros, teatro ou recitais poéticos integran o programa complementario desta terceira feira. A de Ribeira forma parte da rede de 16 feiras do libro que se celebran en toda a comunidade a iniciativa da Federación de Libreiros de Galicia. Estamos asistindo todos a esta inauguración, a este acto de inauguración dunha feira do libro moi recente que leva só 3 anos nesta xeira de feiras do libro novo que a Federación, que a través da Federación de Libreiros de Galicia retomamos hai uns anos, pero que efectivamente en Ribeira tiña que estar esta feira do libro non só polo tamaño da vila, polo feito de ser unha das cabeceiras a cabeceira fundamental desta comarca, senón tamén por esa tradición cultural, literaria, por ese pouso, por ese sustrato cultural que hai nesta comarca e que hai tamén nesta vila. A intención do Concello é dar continuidade a esta iniciativa, que supón un respiro para o colectivo de libreiros en plena crise. Unha feira necesaria nuns tempos que eles, a Federación de Librarías de Galiza, ben sabe que non son bons tempos, non? Uns tempos en que se le pouco, uns tempos en que pechan as librarías, uns tempos en que hai un descenso claro da publicación de libros e de libros en galego de maneira clara. É unha satisfacción o pensar que os anos venideiros pois seguiremos a medrar como este ano se medrou con varias casetas máis que o ano pasado e, como sempre decimos, pois nos gustaría tamén que dentro de esas 16 cidades que son capaces de organizar estes eventos, pois se xuntaran tamén os queridos tamén libreiros do noso concello. A feira permanecerá aberta durante toda a fin de semana en horario de 12 a 2:30 e de 6:30 a 10:30 da noite.